atopei outra cousa destas de referentes galegos presentados en pelotas, neste caso, e como nunha edición fotográfica, moi boa a edición, ademais. En fin, tamén de hai algo máis de 10 anos. Os últimos 10 anos foron así. Como decía Hannah Arendt, enténdense a historia contas en retrospectiva, non? Esa idea da perda de falantes e todo isto, que xa falei. E eu xa nomeei a Walter Benjamin nun dos vídeos, e a súa idea, explicación cutre sempre, a súa idea de que historia e memoria converxen. Contou dunha maneira, Benjamin, que para min expresa moi ben o que está pasando. El chamouno o Angelus Novus, sería como ese anxo, mira atrás e ve as ruínas, e un aire empurra-o e lévao cara ao futuro. Ese aire sería ese progreso. Logo ve as ruínas, pero déixase levar polo aire novo. É moi metafórico, e eu creo que expresa moito esa idea de coller a historia no día doxe e facer iso que el dixo, facer espectáculo dela. Convertila nun adorno, nunha narrativa que nada ten que ver ca nosa memoria. Desde o galeguismo, por exemplo, dicir eu son galeguista por isto, non? Pero a historia como algo utilitario que eu non integro a esa miña memoria. Unha cousa que falou Benjamin sobre como o fascismo estetitiza a política. Falou, por exemplo, dos desfiles nazis. A min hai unha cousa que eu vexo moito hoxe, que a comecei a ver xa co feminismo, naquel repunte do 18, 19, pois digo que levamos 10 anos que isto é unha calamidade todo. El fala dos desfiles nazis. Todas esas performances que se fan nas manifestacións, a min non me gustan nada. Xa o sei, te tocas tu batucada, que sabes facer unha performance, que ensaiastes como unha posta en escena, pero a min tamén me parece crear unha estética onde a estética é o centro, e parece que a reivindicación está aí, pero mira o que viñamos facer. Non sei se é exagerado, pero sí que me lembra esa idea de Benjamin, porque ao fin os nosos activismos e as manifestacións que facemos son política. Pois esa idea de facer da política un espectáculo, non? Algo que é pura estética. É unha cousa en Benjamin que a min me gusta moito, que creo que para ser persoas conscientes, non? Que collemos hoxe o noso presente e facemos de ancoraxe entre a nosa historia, logo a nosa memoria e o futuro que nós queremos no mundo. El falaba de que cada xeración ten que redimir os mortos da súa condena. El falou de que todas as historias, a historia en sí, non? De calquera civilización, é a historia tamén dunha victoria, de avance. E cando España, non? O Día Nacional, o 12 de outubro,
celebra o seu avance. E ese avance agocha a colonización. En Portugal, o noso país veciño, pasa igual, non? O avance de Portugal agocha o chegar a colonias xusto aniquilar a súa cultura, a súa lingua, a súa religión. Cada civilización, a súa historia, agocha aqueloutras historias. Aquí eu en Galicia creo que a nosa historia, non, que tanto amamos, é a historia do avance doutras, daquela. A nosa obriga e responsabilidade que a nosa historia é aquilo que diría Benjamin, devolverlle a voz aos nosos mortos, que foron os oprimidos, foron os perdedores dunha historia de progreso, daquela. Volvendo ao principio, ao Ángelus Novus, dá a impresión que en algún momento en Galicia vimos que xa estaba, como que sentimos que xa estaba, collemos esa memoria, esa historia, e vimos facendo o camiño. Xa quedamos na estética, a cultura, incluso a nosa arte, a nosa historia, como adorno no presente. E facemos esa política da estética, de que todo é un espectáculo. E aí nacen como este almanaque, eses fanzines, e certas cousas que vemos no galeguismo que son estética, que son o meu capital simbólico, e non son eu devolvéndolle a voz, a palabra a eses mortos que foron os perdedores do progreso doutros, e facelo con verdade. Lembrando que foron resistencia, que eran persoas oprimidas, que foi unha loita cultural e política, e hai que reivindicala así. En realidade, non hai tanto que celebrar, nin é unha historia rexa, asentada e dignificada o suficiente como para que nós mesmas xoguemos con ela. E aquí eu creo que facemos moi ben o círculo Benjamin. Dicir, xa somos modernos, somos ese Ángelus Novus, deixámonos levar, nós vemos a ruína, pero deixámonos levar ao progreso, facemos esa política que é pura estética, o discurso é unha retórica tamén moi estética, e non lle devolvemos a palabra aos nosos mortos, falando nós por eles, con verdade, do que iso foi. Algo así. A min non me gustou. E hai persoas por aí que me dixeron que non fai falta facer un escándalo disto. Eu, pos anos que me quedan de vida, a me valer así. Agora, a miña opinión é que levamos 10 anos que todo se fai moi mal, é que estamos caendo, é algo que pasa a nivel global, non é que sexa que aquí en Galicia somos todos tontos e o estamos facendo mal, senón que pasa a nivel global, pero nós, se queremos ser galeguistas, temos que ver cal é o noso contexto histórico e preservalo. E diríanos Benjamin que repetimos a historia precisamente porque facemos un pouco este ciclo. Ir cara ao progreso, facer estética e performance da nosa historia, non integrala á nosa memoria e non devolverlle a voz
aos nosos mortos para un pouco salvalos en cada xeración daquela opresión que eles sufriron.